Polo que parece o mafioso de Puga saen os mortos debaixo das pedras. Esta foto é moi boa. Na redacción hai quen pensa que é demasiado boa para non publicala. Pero ti non tes collados para facelo. Escapas para evitalo. Eu non evito a ninguén, Olga. Canto tempo? Pois sí. Carlos, entre nós, ti pensas que o morto podría ser Santiago Caribe? Sí. Entre nós. Como saque o meu nome, cortoche as pelotas. Hai alguén neste país que teña algo malo que dicir do señor Puga. A nai que te pariu. Eu aproveitei a oportunidade de marchar cando se presentou e ti elixiches quedar onde estabas. Non che Eu foi non mal. elixín nada, Mateo. Ti marchaches eu quedei aquí como unha parva agardando por ti. Amelia. Busca ese home e dille que hai que parar as máquinas. Alfredo Canido, editor do Nordés, faleceu esta madrugada. En Riba, en Corpo Grande, ata sempre. Na única foto na que aparezo teño pinta de mafioso. Señor Puga, a señora de Canidos hasta aquí. Fago a pasar. Non. Vaina a buscar. Dallo pésame e punto, sen cháchara. Coas viúvas sempre igual. Sexan barcos, leiras ou xornais, non están para discutir. Hai que ir dereito ao gran. Bos días. Bos días, dona Amelia. Dona Amelia, permítame que lle diga unha vez máis que o sinto moito. Grazas. En fin, teño mil cousas que facer na casa, así que se lles parece. Por suposto, xente. Únicamente recordarlle que mércores temos cita con notario. Os seus abogados xa teñen copia dos documentos de compra de accións. Esta é unha copia para vostede. Se quere que botemos unha ollada aos puntos máis Non importantes. entendería nada. Seguro que sí. O seu marido deixouno todo ben clariño. As accións que me vende, as datas, o prezo. Se quere que revisemos algo. Dixo vostede o mércores. Sí, mércores. Canto antes rematemos con todo isto, mellor para todos. Pero mércores tiña pensado ir a Vilanova. É que temos unha casa ali na praia e... Bueno, en realidade era Alfredo que quería facer unhas reformas no xardín para... Supoño que iso agora xa... El xa non está, así que... O mércores podría... Ímolo deixar. Dona Amelia, pídolle desculpas. Esta reunión non foi unha boa idea. Vostede agora non ten que pensar en outra cousa que non sexa descansar. A verdade é que... Sinto. Se mo permite, levo eu á súa casa. Os días. Bos días. Estouche dicindo que sen nomes. Fontes policiais, vale así. A min con que me digas que ides investigar, váleme. Ídelo investigar sí ou non? Grazas, digo unha.
policía pensa que o corpo que atoparon na obra de Puga é o de Santiago Caride. Pablo, por favor, que ainda non deron as 12. Van a investigar Horacio Seino. Pois cando saibamos a identidade do morto, habémoslo publicar. Non imos publicar suposicións, e moito menos... E moito menos se lle afectan a Urbano Puga, claro. Urbano Puga matou al jefe. Matou máis dun, pero aquí, polo que parece, non interesan este tipo de historias. Home, se van a investigar sería bomba. Caride era o seu banqueiro de confianza. E desapareceu hai 3 anos, e mírate onde estaba, baixo terra. Paulo, xa che dixen que non imos publicar rumores. Ademais, Urbano xa ten sitio na primeira de mañá. E así? Sí, Hermida empeza unha serie sobre iniciativas empresariais. E levamos a primeira. Sí, Paulo, sí. Levamos a primeira. Teño que explicarche as razóns. Pois sí. Se non é moita molestia, gustaríame saber por que as empresas dun narco van a ocupar a primeira do Nordés. Eva, se non hai ninguna sorpresa en local... Ninguna. Vai fumar, anda. Detrás de ti, Púlice, do carallo. A ver se me aclaro. Urbano Puga vai mercar este xornal, non? E Paulo di que matou un tipo. A tertulia do mercantil dano perfeito. O da compra do xornal, non que tasa ninguén. Todo iso xo sei, pero aínda así. Non podemos meter en primeira os negocios dun narco. Poucho dicir de outra maneira, a ver se o entendes. Ti crees que Polanco, ao longo da súa vida, tivo algún negocio, digamos, pouco claro? Pois Puga é o noso Polanco. Non, Puga é un delincuente. A ver, viches algunha portada del País denunciando amaños de Polanco? Por amor de Deus, Paulo, Puga vai ser o dono do xornal. Pero aínda non o é. Ah, xa, claro. Faltan un par de días. Que somos, adolescentes? Ah, non sei, dimo ti que somos. Xornalistas, publicistas ou... Lambecús, Horacio, iso que somos, Lambecús. Escribo unha novela. Sí, sí, que te metas na casa e escribas unha puta novela de espías. Así non terás que aturar a ninguén. Cona, Paulo, que che tiña que explicar a estas alturas que o xornalismo ten servidumes. O auténtico non as ten, ti sabe. Ou sabíalo. Pero se cadra ten razón. Unha novela, por que non? Pois xa está. Ves que fácil. Xa che amañé as tardes dos domingos. Veña, imos. Nada de domingos. Vou escribir a tempo completo. Paulo, non amoles. Horacio, non aguanto isto, de veras que non aguanto. Veña, home, non te quentes. Xa temos aguantado cousas peores. Eu nunca traballei para un miserable. Horacio, ides converter o Nordés nun órgano de propaganda ao servizo das empresas do Urbano Puga. O mesmo que el país serva prisa, el mundo a unidade editorial. Coño, Paulo, en que mundo crees que vives? Nese non. Eu quero seguir dicindo que son xornalista. Quero dicilo por aí e quero dicilo cando me estea mirando o espello. Hai moitos anos que non me mira ningún espello. Gústalle o gris? Interésame. A min o que realmente me gusta é o mar. É o lacón. O resto... interésame. Chamábase como a vostede. Urbano. Non creo que tivesen ningunha outra cousa en común, a verdade. E non mo tomé mal. Non se preocupe. A verdade é que eu de artista teño moi pouco. A min a vida aprendeu moitas cousas. Dígame, señor Puga, para que quere o Nordés? Non dá máis que a perdas. A rendibilidade de certas cousas ten pouco que ver coa economía. Iso é certo. Por exemplo, ese cadro. O ano pasado dábannos 60.000 euros por el. Pero a min dame moito máis, se segue aí colgado. Iso é o que espero do Nordés, que me custe cartos, pero que me dé outras cousas. A min ese xornal non me deu nada en toda a vida. Pode quedar con el, se o quere. Así será. E agora se me desculpa. Grazas por acompañarme. Foi un placer, dona Amelia. Non se moleste, xa toparei eu a saída. Así que... 60.000 euros. Gustar non é que me guste moito, pero xa me interesa algo máis. En fin, boas tardes. Adeus, señor Puga.
Horacio, tes un minuto. Agora mesmo non. É polo tema do meu despacho, home. Desei pasar os días polo terro e todo iso, pero coincidirás comigo... Que despacho? O de Malvárez, segue Valeira. Supoño que terás decidido que sexa eu o que ocupe, non? Ese despacho é moi importante para ti, non? Home, non é que... A ver... Pois métete no puto despacho, Hermida. Colle as túas cousas, a túa mesa, o teu ordenador, o teu teléfono, a túa papeleira e métete no puto despacho. Hermida, que tal? Ben. Teño despacho novo. Ben, non é que eu o pedise, pero é que Horacio empeñouse e tiven que... Oi, pois felicidades. Horacio está? Está. Por certo, o tema do meu despacho, mellor non tocalo, Senta. Que, Mateo? Non das marchado? Colle un avión esta tarde. Así que Hermida xa ten despacho, Xa cho contou. É como un pesadelo. Ainda lle botas whisky? Hai 8 anos que non bebo. Non o sabía. Pois xa ves. Xornalista e astemio. Que tal soa? Increíble. En fin, que querías entón? Buscas traballo? Podo ofrecerche un sitio se queres. 10 horas ao día e 1000 euros ao mes, non? Grazas. Esa é a parte boa. A parte mala é aturar a tipos como a Hermida. Ou como a Paulo. Que lle pasa a Paulo? Que aínda pensa que este é un oficio digno. Ti que dis? Eu penso que xa non quedan moitos oficios dignos. O luns empezo no programa da Ana Rosa. Así que era certo. Pensei que era unha broma. Tertuliano. Iso soa peor aínda que astemio. Por aí anda. Non quería marchar sen despedirme. Eva anda por aí. Polo menos esta vez vaslle dicir adeus. Tamén me quería despedir de ti. Ven aquí, anda. Sorte. Grazas. Perdoa. Os de Tele3. Ui, atende. Sí. Esta tarde a las 8. Sí, estaré ahí mañana. Que no, hombre, que no, que esta vez va en serio. Tenía que quedarme al entierro, tío. Eso es, pues nos vemos mañana entonces, sin falta. Venga, chao. E ti por aquí? Vinme despedir. De Horacio. E de min, supoño. Sí, claro, de ti. Se tes tempo, podíamos tomar algo. Pues sí. Comemos. Non, para comer non podo, pero se queres, ceamos. Esta noite? Sí. Marchas mañá, non? Sí, mañá. Vale, pois xa te quedamos, sobre as 9. Vale. Hola, soy Mateo Rúa. No quiero que me pase con él. Quería dejarle un recado, nada más. Eso es. Pues nada, que hay problemas en el aeropuerto de Vigo. Sí, niebla y espesa. Sí. Y pues nada, que es posible que nos salga bien. Sí. Perdoe, señora. Dime. Onte trouxeron isto do hospital. Moi ben. Deixas enriba da cama. Se necesita algo... Grazas, Rosa.
Case o sei de memoria de tanto escoitarcho. Pero isto... Isto que... Se precisas que fale con alguén ou calquera cousa, non tes máis que chamarme. Grazas, pero creo que vou estar un tempo sen facer nada. En fin, que teñas moita sorte, Paulo. Sabela. Sí. Ven comigo. Ata logo, Paulo. Xa sei que non o pensaches ben, así que non che pregunto nada. Se me arrepinto e de ser os primeiros en sabelo. Que carallo te vas a arrepentir? Se cadra fas ver marchando agora, cando chego tipo xa saberá cantos de nos vai despedir. O hermano ten que respetar o persoal. Sei que vai no contrato. Xa, fíjate. Tes algo, Paulo? Non te vexo pechado na casa. Non, pediría o paro e buscarei traballo, supoño. Pero iso vai ser mañán. Hoxe toca borrachera, Outra? Levo 3 esta semana. Oh, que vida levas, barracuda. Non te esforces, Esteiro, non o entenderías. Ás 10, vale? Vale, eu teño cea, así que chegarei tarde. Non te apures, temos toda a noite. Cea? Con quen? Con Mateo. Vale, chama de cando esteades chupas, Se cadra telo móvil desconectado. Eu vou pasar antes pola casa. Non, yo quero contar a Berta por teléfono. Vai che quero unha bronca de cara. Non fagas caso, vai non entender, xa verás. E se non convida a vir, que se explico eu. Claro. Ás 10, entón. E pagades vos, que eu estou no paro. Tranqui, organizo eu. Bote de 30 euros, nivel 1. Perdóame, Alfredo. Perdóame, non sabes canto o sinto. A ver, temos que trasladar todo isto ao meu despacho. Sí. Pero, ollo, porque neste escritorio hai información valiosísima. Así que hai que ter moito cuidado con que non se perda nada. Sí, claro. Tempos de cambio, Hérmida. Exacto. O xornal vai ter un dono novo e eu vou ter un despacho novo. E din que pode haber despedimentos. Pois precisamente, contra a posibilidade de despedimentos, nada mellor que ter un despacho. É como un torreón no que facerse forte. Por iso Paulo non tiña despacho. Sabela, vouche dar un consello. Nunca confundas a ética coa poesía. A min gustame a ética e a Paulo a poesía. Cóllelo. Non. A ver como te explico. Un xornal ten sentido para servir a uns valores. E non hai valor máis importante que a conta de resultados. Se o xornal pertence a un grupo de empresas, o seu obxectivo será facer que ese grupo gañe cartos. Iso é a auténtica ética xornalística. Pero mira que es pesada, imos cear, nada máis. E que llevas dicir a Adrián? Como que te llevou dicir a Adrián? Pois o mesmo que a ti, que vou cear con Mateo. Xa está, espero que lo entenda a primeira. A mí non me veñas con esas, Mateo non é calquera. Olga, por favor. E se el ten outros plans? Pois que teña. Eu teño mozo. Teño mozo. Eu estive casada 5 anos e nunca tanto liguei. Xa, porque ti és unha lercha sen moral, pero eu son unha muller sensata. Pilla a diferenza.
Limpiarlle la páxina aos da editorial teñen a chea de merda. Un minuto. Deixei o traballo. Que? Falei con Horacio e marchei. Paulo, que pasou? Pois que non trago. Pero tranquila, pedrei o paro e hai un montón de cousas que podo facer. Non che pregunto iso. Estás ben? Estou ben, sí. Fixen a cea. Pois teño fame. Vou puñar a mesa. Paulo, ti dixeches a xente que marchabas? Sí, teño que recoller algunha cousa que me quedou por ali, pero... E vas quedar cear aquí comigo? Claro. Claro. Ti non ves que non son parva. Anda, pira. No, Berta. Paulo, están te esperando. Lárgate e emborráchate. Pero volve, eh? Queres vir? Non, grazas. É que últimamente non teño moito corpo de festa. Non me apetece nada bailar. Es un sol, sábelo. Pira. Chao. Señora, vais a ir? Sí. Quere que lle pida un taxi? Non, vou conducir eu. Señora, as lentes. Gracias. Debe haber 2 anos que non collo o coche. Tranquila, muller. Non vou matar ninguén. Nunca me gustou nada conducir. Pero hai momentos nos que sentes que, aínda que non che gusten, hai cousas que tes que facer. Ata logo, Carme. Ata logo, señora. Pero non fixeches reserva? Non. Home, Mateo, que isto non é Cabul. A ver, vou falar co tipo. Queres outra? Sí, e pido unhas olivas, porque vais a lo que hacemos hoxe. Outras dúas, unhas olivas. Nada. Imposible. Ai, por que non nos deixamos de mamonadas e imos ao garito aquel do Porto? Como se chamaba? O peixe sapo. Ese. Imos. Tiraron hai 5 anos. Agora hai un centro comercial. Vaya. Perdón, vostede é Mateo Rúa, verdade? Son. Sabía, é que na tele parece un pouco máis ancho, se me permite. Pois, señor Rúa, é un placer telo no noso local. E permítame que acaso os convide a que quieran tomar. Moitas grazas, pero en realidade xa estábamos pensando en cear. Cear? Pois, se me dan 5 minutos, prepararé un reservado. Un reservado? Iso sería estupendo. Pois, con permiso. Mira que eu intento ir de incógnito, pero nada. A tele, xa sabes. Boas noites. Hola. Xa marchou todo o mundo. Non é moi tarde. E non, é que están no bar da esquina, bebendo alcohol. Polo de Paulo. Que lle pasa a Paulo? Pois que marcha, que deixa o xornal. Eu vou ir agora cando acabe con todo isto, que teño que levar todas estas carpetas aquel despacho dali. Claro, parece un traballo fácil, pero é que son moitas carpetas, en cada carpeta hai os seus papéis, todo ten a súa orde, claro. Non hai traballo fácil.
Non. Ti és nova aquí, non? Sí, son. Eu tamén. Horacio está... Sí, está no seu despacho. Grazas. Nada, por favor. Adiante. Boas noites. Amelia, que sorpresa. Pasa, pasa, por favor. Quería falar contigo. Se tes un momentiño, gustaríame que subises ao despacho. A que despacho? Ao meu. Onde está Armida? Vendo a tele coa muller e soñando coa criada. E a bolseira? Preparándolle o despacho. Armida é un crack, sí. Pois debía estar aquí. Que saiba con que xente e en que sitio vai traballar. Veña, Paulo, que non seguimos aí. Sí. E sabedes por qué? Porque sodes todos uns canallas sen escrúpulos. Todos. Iso sí, e cando tela razón, hai que darche. Colegas, polos canallas sen escrúpulos. Polos canallas. Estivo 2 meses escribindo o bendito discurso. Lía no baño, e comendo, e conducindo, e mentre regaba as plantas. Cheguei a sabelo de memoria. Hoxe entregáronme o que levaba en riba cando morreu. Aí arriba. Marcho sentindo que non cumplín co meu deber. Sentindo que o Nordés vai ter un destino que nunca mereceu. E por iso, antes que ningunha cousa, quero pedirvos perdón. Ese non é o discurso que fixera Alfredo. Cambiouno. No último momento decidiu que tiña que dicir a verdade. Non quero parecer cruel, pero isto agora xa non ten ningún sentido. Ao contrario, ten todo o sentido do mundo. Que pasou con Paulo? Por que marchou? Por isto. Tiña unha información contra Urbano que nós non podemos publicar. Ah, non? O Nordés sempre foi un xornal independente. E vos sempre fostes xornalistas. Que sodes agora? Lambecús. É a segunda vez que mo recordan hoxe. A ver. Cóntame iso que tiña Paulo. Iso que non podemos publicar. Que mira, levamos aquí como 1 hora e media e aínda non contaches ningunha desas fantasmadas túas de reporteiro. Iso rematou. Agora teño que facerme a falar de Paquirrín. Ti pensáchelo ben? Tertuliano? 2 horas ao día. Iso é o importante. O resto do tempo? En Madrid, con pasta de sobra, con tempo libre? Alcohol con 6 meses, non? Non, pero en serio, non che preocupa non ter un obxectivo ou algo así? Xa o tiven, xa me preocupei e xa o perdín. O xornalismo é unha merda e vas sabelo tan ben como a min. Pois non. Eu ás veces penso que paga a pena. Traballar 10 horas, non chegar a 2.000 euros e ver cada día que o Marca vende 5 veces máis que a ti. Aínda así, eu ás veces penso que é a mellor profesión do mundo. Momentos. Como o de agora, supoño. Que chega un mangante e que se fai con Nordés. Paulo despediuse hoxe. Paulo? É iso? Un sopro da poli. Pensan que un cadáver que apareceu nunhas obras pode ser o dun colaborador de Urbano Puga. Xa. E Horacio dixo que nin de broma. Non lle deixou publicar. E dis que isto non apesta. Tertuliano, tertuliano, e 1000 veces tertuliano. Por certo, nos meus tempos, cando algún compañeiro marchaba, había festa.
En esas han estar. Se queres ir, imos. Que? Que pasa? Que estás moito máis guapa que hai 10 anos. Coñecémonos de sobra. 2, teño mozo. E 3, ti non. Ti estás moito máis feo que hai 10 anos. Daquela só nos queda unha solución. Borracheira. Pensa, Amelia. Se facemos iso será como unha declaración de guerra. O Nordés xa estivo en guerra antes. No 36, co Estatuto, no 72, coa folga xeral. Non me vas dicir que te asustan as guerras. Xa, pero esta vez a víctima podría ser o xornal. Sei, non. Pero se morre o Nordés, a nosa obriga é darlle a morte que merece. Entón, ímolo facer. Sí. Ímolo facer. Levantar a primeira plana ás 11:30 da noite para ver que darlle mecha. Pois veña, a traballar. Hola. Hermida encargouche o traslado. Sí, pero eu encantada, Baixa ao bar da esquina e dille a todo o mundo que suba. É urxente. Pasou algo? Sí, pasou algo. Imos levantar a primeira. Así que veña, Bule. Quero a todos aquí inmediatamente. Borrachos incluídos. Sí, sí, claro. E que lles digo se me preguntan? Colla a Paulo polas orellas e dille que esqueza a novela. Que imos por Urbano. Con iso chegará. Boa mima. Un momento, isto non será outra novatada, non? Dime, teño eu cara de chiste? Non, a verdade é que non. Ei, mira de quen chega. A parella do ano. Non perdeste o tempo, Mira quen fala. Veña, conta. Olga, por favor. Carlos, ponme un whisky. Que tal, Eva? Mateo, se hai un sitio desas tertulias para un xornalista fracasado, chámame. Creo que Madrid está cheo deles, pero se queda unha vacante conta con ela. Estupendo. Carlos, unha copa pro tertuliano. Veña, imos brindar polo fracaso. Polo fracaso! Por favor, atenede todos un momentiño. Tedes que subir todos, de parte de Horacio, que levantamos la primeira. De verdade, que é certo. Mira para ela, que pronto aprendeu. Moi ben, Sabeliña, pero a cousa non funciona así. Se queres facer unha novatada, tes que esperar a que chegue outra bolseira. Non, xa non picamos. Que non, que é certo, de verdade, Paulo, que é certo. A mí non me mires que eu estou no paro. Xa, pero como foi que me dixo Horacio? Algo así como que esquecese la novela, que imos por Urbano, iso. Mira, ela insiste. Tómalle algo, nena, veña. Non. Espera. Que che dixo, Horacio? Que imos por Urbano. Antes. Pois algo así como que esquecese la novela ou algo así, eso. Vamos. Que? Veña, vamos, que en serio, veña, arriba, veña. Alex. Veña. Presas agora. Pode que sexa a túa derradeira noite de xornalismo. Vamos. Como nos vellos tempos, Veña. Vale, xa entendín. En 4 días o que non fixemos en 20 anos. Chucho, paramos a máquina. As razóns, os porqués e as consecuencias ímolas deixar para mañá. Agora hai que traballar. Paulo, quero algo máis que fontes policiais. Eva, un perfil de Caride, todo o que teñamos. Lois, necesitamos algo de Urbano e Caride xuntos, o que sexa. Olga,
Esperta alguén. Quen era Caride, que xogaba historia social. En media hora ten que estar maquetada a primeira. Así que, señores, a traballar. Horacio, queres que fagalo? Quero. Reparte café. Vale. Queres que tire unha caixa de Montecristo? E os cigarros, e o coñá. De logo, parece que levaba outra vida aquí dentro. Este coñá é carísimo. Tíralo é un pecado. E como o bebía? A morro? Non, muller. Podo? Sí, claro. Non imos dicir que morto sexa Caride, só que existe esa posibilidade. Pois xa cunha proba de que ides investigar. Sí, un concesionario de coches, sí. Sí, iso xa o sabemos. O que precisamos saber é se o montaron antes ou despois de que Urbano empezase a facer negocios co Banco de Caribe. Ás veces extrañas, eh? Sí, claro que se extraña. Que fai Mateo? Elixir a foto da primeira, supoño. Sí. Sí, dime. Son eu. Ia o facer por min. Nin polas débedas, nin polo enfermo que estaba. Ia deixar o xornal por min. Que pasa, que non o sabías? Non, non o sabía. Pois sí, Amelia. Ia o deixar por ti. Nunca o vira tan triste como nestas últimas semanas. Mira por aquí. Non vou vender o Nordés. Non podo deixar o xornal nas mans dese pailao. Bótame un pouco, anda. Pois, aquí tes. Por Alfredo. Por Alfredo. Non vos parece demasiado... Eu antes diríache que era unha loucura, pero xa non sei. A ver, imos por puga, non? E o que queremos é vender xornais, non? Pois xa está. 3 fotos en primeira, este tamaño, non sei. A mí Mateo convenceume. Mateo? Sí, deixámolo meter baza, emocionouse. Pero ten razón, se o que queremos investigar as empresas do Urbano Puga, temos que ir con todo. Mateo. Sí. Pasa. Isto é cousa túa? É máis de Paulo e de Eva. E esperamos que túa tamén. Este non é o estilo do Nordés. O Nordés fixo 100 anos. Estaba morto hai 4 horas. O estilo do Nordés, o novo estilo do Nordés, depende de ti, Horacio. Como vai, Luca? Abrindo é a 3 completa. É unha columna de Mateo na última. Non me puiden resistir. Teño aí para que avises. Peña, que pase o que teña que pasar. Parella. Quero lelo todo. Todo. Estamos? Se queres a miña opinión, estás facendo unha tolería. O que non quita que estés facendo o que debes facer. Non sei se é o que debo, pero quero pensar que estou facendo o que Alfredo querería que fixese. Vouche ler unha cousa. O verdadeiro xornalismo non ten que ver coa gramática, nin coas fotos arriscadas. O verdadeiro xornalismo ten que ver coa capacidade de resistir, coa sabedoría necesaria para aprender a sufrir e non renderse nunca.
Alfredo rendeuse pola miña culpa. Sigue. As noites que pasei na redacción do Nordés amargaronlle a vida a miña querida Amelia. Ao final recoñeceuno. Pero para min representaron a parte máis feliz da miña memoria. Naquelas noites ninguén o dicía, pero todos sentíamos a ilusión de que o mundo podería cambiar ao día seguinte. E que nunha pequena parte dependía de nós. O espírito dos xornalistas non está feito de tinta e papel, está feito de ilusión. Por iso, o que foi xornalista nun día, nunca na súa vida vai poder deixar de selo. E Paulo é un fenómeno. En 300 palabras fixe un perfil de Urbano cravado, lúcido. Moi bo, en serio. Sí, escribe moi ben. E ademais, ela ainda pensa que este oficio paga a pena. Que? Sabes a que me recorda Paulo? Sí. Pero o tempo pasa, non? Para uns máis que para outros. Ti eras igual que Paulo hai uns anos, tampouco pasou tanto tempo. Hai cousas nas que non cambiei. Non todo é distinto. Estásme facendo as beiras? Estouche dicindo que o que pase esta noite é mañá, e pasado mañá. Depende de nós. Mira. Supoño que este é un deses, non? Un que? Un deses momentos nos que pensas que o xornalismo é o mellor oficio do mundo. Pois sí, e sábelo tan ben como a min. Deberíamos tomar unha copa. Non. Iso é xusto que non debemos facer. Xa nos veremos, Mateo. Bos días. Agarda a ver o xornal. Que foi? Vaya, non pensei que che fose sentar tan ben. Tivo que ser a vella. Mírate, tivo que ser a vella. Ai, Arturiño, as mulleres non as entenderei na puta vida. Almorza ti se queres. Eu morro coa gana de facerlle unha visita. O quiosco da esquina vendeunos todos. O tipo do aparcadoiro deu-me unha aperta. Alucinei. En todo caso, eu non vexo moi claro este cambio de rumbo, Está claro, Hermida. A primeira Deus está carallo de punto. Sí, caralluda, pero agora hai que seguir, Para iso estamos, non? Paulo? Repaso a biografía do Urbano. Contactos con narcotráfico, favores políticos... Eu teño polo menos para 4 suplementos. Imos a modo, que non pareza algo persoal. Debíamos centrarnos no caso. Cando confirman de quen é o cadáver? En 4 ou 5 días. Podíamos tirar de Caride. Era un tipo coñecido no club de golf e ninguén sabe nada del dende hai 3 anos. Por aí. Imos por aí. Deixemos tranquilo ao Urbano Puga un par de días. Intentemos saber quen era Santiago Caride. O quedaría por verlle a cara. A quen? A Urbano Puga. Imagina a cara que pode ter agora. Unha primeira plana con fotos, con especulacións arriscadas e mesmo con morto. Supoño que non hai nada mellor para vender xornais. Noraboa. Grazas.
Tamén haberá unha explicación. Para publicar o que pensamos que a xente lle interesa. Claro, isto é un xornal. E os de aí abaixo son xornalistas. Xa. O que quere dicir, sarcasmos aparte, que non me vai vender o Nordes. Pois non. Perdoe, señor Puga, pero non creo que este xornal encaixe no seu grupo de empresas. Entendo. Se vostede fose un home, diríalle que ten os collóns ben postos. Incluso se fose un home, seguiría pensando que iso é unha grosería. Non van durar nin 3 meses. Ninguén sabe o que lle resta de vida. Vai ter que vender moitos cadros de 60.000 euros se quere facer fronte ás débedas do xornal. Con todos os meus respetos, señor Puga, o que eu faga ou deixe de facer para manter vivo o Nordés non é asunto seu. Aí equivócase, claro que é asunto meu. Vou quedar co xornal. Vaime levar algo máis de tempo do que tiña previsto, pero vou quedar con el. Así que isto é a guerra. Pois sí, é a guerra. E xa sabe o que din. Na guerra, todo vale. Entendido, señor Puga. Bos días. Bos días. Ai, Alfrediño, na que me metiches. Bos días, editora. Bos días, director. Estás de bo humor. Teño 10 anos menos. Eu levo toda a mañá contestando ao teléfono. Non sabía que o xornalismo fose tan gratificante. Xa chegarán os momentos malos. Falou con... Falaches con Urbano. Agora mesmo. O Nordés non se vende. Ou sí, segundo se mire. Imos esgotar a tirada por primeira vez desde o Prestige. Alégrome. A portada quedou realmente ben. Agresiva, pero sen chegar ao mal gusto. Felicidades, Horacio. A portada é cousa de Mateo. Mateo Rúa? Sí. Traballa con nós. Non, pero pasou aquí toda a noite. Escribe na última de local. Oh. É unha pena que non forme parte do persoal. Unha pena, sí. Vai traballar de tertuliano en Madrid. De tertuliano? E ti non lle dixeches nada. É que lle vou dicir eu. Horacio, onde está? Dormía no embaixador. Veña, vamos. Seguramente se marchou. Saía un avión ás 12:30, así que... Pois entón apura, Horacio, apura. Veña. Tertuliano! Horacio, que? Outra despedida? Non. Queren falar contigo. De cartos 5 veces menos, de traballo 5 veces máis. 12 horas ao día metido na cova, sen vida propia. E co ogro de Horacio de xefe. Mais ou menos iso é. E esa é a parte boa. Non podo, Amelia. Agradezocho moito, pero non podo. Nin sequera o pensaches. Sí que o fixen. Pasei toda a noite pensando se aínda son xornalista. Pois que hai momentos, Amelia, pero hai outros que non. Teño que marchar. Grazas outra vez.
Por un momento pensei que ia dicir que sí. A peinador, por favor. Agora mesmo. Que? Interesante. Home, é que xa era hora. De que? Pois de que alguén dixese 4 verdades, non lle parece? Sí. O certo é que sí. Jornalismo de verdade, Conan. Non como os cacatúas eses da radio. Os tertulianos. Non, os tertulianos son os vellos do casino. Eses son cacatúas. Repiten 4 cousas que lles aprenderon un día sí e outro tamén. Que? Imos? Agarda un momento. Ao aeroporto, entón? Non. Quedo. Disculpe as molestias. É igual. Polo menos trae despacho, non? Claro que terás despacho. Benvido, subdirector. Ainda que, agora que eu penso, o do despacho, deixádeme que faga unha chamada. Hola. Eva. Que queda? Vas a ter que dar ti a noticia. Vale, non te preocupes. Xa lle digo eu. Veña, ata logo. Iso é inadmisible, é unha vergonza, é un atentado. Oiches? Iso o que é? Un atentado. Isabela. Sí. Ven un momento, por favor, temos traballo. Que che pasa? A min, nada. A que ven ese sorriso? A nada. Non estou sorrindo. Son racistas ou non? Non son máis que uns poucos veciños cabreados. Estas fotos póñenos como se isto fose Alabama nos anos 60. Mira, isto vende 5.000 exemplares máis. Para iso me contrataron. O Nordés é un xornal serio, polo menos era o antes. O Nordés é un xornal que está na bancarrota. Horacio. Este é un periódico serio. E queremos vender xornais. Está claro? Ella, 8 euros, guapa. Me levas 2, desas a 15. Por favor. A imbecilidade. Vaya perda de tempo. O que pasou no meu despacho non pode volver pasar. Non podedes berrar diante de todo o mundo. Venda por Nordés. O Nordés pode sobrevivir sen vostede. Pagas unha hipoteca que te afoga cada mes. Metenche unha familia de xitanos no edificio e o piso va a metade. E iso é así. E despois está con todas as drogas. Eches o barrio de camellos o drogadito. O que queren? Que íbamos debaixo dunha ponte. Este xornal matou o teu marido. Queres que acabe contigo tamén? Dixéronme que Urbano Puga aínda está interesado. O Concello quere o mellor para todos, que quede ben claro. Iso deberías publicalo. Esta profesión vai ao carallo. Cada vez publicanse menos páxinas. Informamos menos e peor. Corre, corre! Non sei, pode que isto me veña moi grande.